Un bateeiro de Vilanova, Luís Piñeiro, de 46 anos, perdía a vida esta mañá mentras recollía mexilla na Costa Muradá, na zona de Montelouro. Foi ao redor das 10:30. Ao parecer foi un golpe de mar o que provocou que se precipitara contra unhas rochas, levando un forte golpe na cabeza. A pesar dos esforzos do seu irmán por salvalo, e tamén doutros compañeiros que se atopaban nese momento traballando na zona, non foi posible, falecendo prácticamente no acto. Salvamento Marítimo de Fisterra desplazou ata o lugar a Salvamar Régulos, que se encargou de recoller o corpo do mariñeiro falecido e trasladalo ata o porto de Muros. Alí, persoal médico certificou o seu falecemento, brindando tamén asistencia ao seu irmán, que presentaba feridas en ambas mans, ao parecer provocadas durante as labores de rescate. Fontes consultadas por esta redacción aludían á perigosidade da zona na que se produciu o accidente, un lugar bastante habitual de recollida de mexilla, pero especialmente complicado, e máis en días de mal tempo. A nova do seu falecemento causou unha gran consternación na súa vila natal, Vilanova, onde era unha persoa moi coñecida.